O Marvel era un barco congelador que pertenecía á empresa Álvarez Entrena de Huelva, congelador que faenaba en Suráfrica, de 1000 e algo de toneladas. Pois que somos do mar, pois un congelador grande. A salida do barco sería ás 5 da tarde do puerto de Vigo. Salimos xa con tempo un pouco fresco, sin novedad, navegando sin novedade, a chegar aquí a Cabo Silleiro ás 8 da tarde, susto, porque foi cando eu entrei de guardia. Empezou a subir a temperatura do motor por falta de aceite e houve unha explosión na máquina. Nos ese día había un temporal fuerte, entonces tiñamos o barco amarrado en Canido e ás 4 e pico da tarde, máis ou menos, ou ás 5, salimos co barco de Canido para vir precisamente para aquí, para Bouzas, para amarralo xusto aquí onde estamos. Entón, cando salíamos ali por fora de Toralla, cruzámonos con el que iba para fora. Ele iba para fora, nos viñamos para dentro. Foi o día que tuvo o accidente. A avería era insalvable, porque tal como foi o agarramento do principal, pois é inviable unha reparación a bordo sin talleres. Despois das medidas que tomaron no puente o capitán é isto de chamar e pedir socorro, varios barcos, entre eles o Mar 11 e o navegante Magallanes, que nos deron remolque nas condicións que estaba o mar, con 100 e pico de kilómetros de vento e mares de 10 ou 12 metros, pois o remolque era inviable, vamos. Como o vento era vento ao sur, o batimento que tiñan iba fora de peligro, non? Rebasaban así, se quizás hasta rebasaran uns, se foran no rumbo que levaban. Pero nesto, a medianoite, o vento giroulle de sur a noroeste. Entón, de sur a noroeste, o vento tirouse encima das illas, justamente polo norte do lago. Entón, aí, cando pediron auxilio, saliu un barco, o Mar 11, pero non pudo co barco porque era moi grande. Rompeulle o remolque, rompeulle todo, non podaron salvalo porque había moito máis tempo. Iso era por fora das illas, por norte do lago. Entón, claro, o barco foi a costa. Fomos ás pedras e, bueno, aí xa no primeiro golpe o barco se rompeu pola mitad, desapareceu a parte de popa, que foi xa 5 minutos como máximo, e quedou a proa do puente para a proa, quedou enganchada nas pedras, pois prácticamente hasta 1 e pico, 2 da mañá. Cando o barco foi ás pedras, os primeiros 4 homes saltaron sin mollarse, porque enterrou a proa debaixo dunha pedra, entonces, pois, bueno, doulles tempo a salir, os 4, os demais, os que estábamos na proa, pois non dou tempo, levantou o barco de proa, safou das pedras, e entonces os que estábamos á proa, pois salimos despedidos contra o puente, claro. Estuvemos dous ali, o cociñeiro, e máis eus, que éramos os que máis lastimados estábamos, e os outros 4, pois foron intentar buscar axuda. Subiron pola isla para arriba e, bueno, coa idea de virnos a axudar despois, buscar cordas ou algo. Pero unha vez que se colou a proa, chegábanos ao mar aos dous, tanto o cociñeiro como a min, e tuvemos que decidir subir nós para arriba, non? Pois os sobrevivientes, cando nos lo dixeron a nós, quedamos acojonados. Subiron polo monte para arriba os que puderon. Entre as ansias e o noroeste, botouse para arriba, algúns xa quedaron ali. A subida, pois, podedes imaginar, subir por as cíes por fora, chovendo, ventando e desnudos, pois foi unha odisea, claro. Eso levounos pois, prácticamente toda a noite. E unha vez que chegamos arriba, o cortafuegos, viñemos todo por cortafuegos hasta a playa. 4 homes, 2 que subimos, o cociñeiro máis eu, máis 2 que encontramos arriba no monte xa. Un deles era o meu veciño, José Manuel Rúa, que ese chaval pois, subeu pola tira da bandeira para arriba, a pulso, e entonces un golpe de mar pegoulle, fixolle de péndulo e se botounos xa en seco.
Eu non sabía nada del hasta as 9 da mañán que o encontramos arriba. E, bueno, depois fomos baixando como pudemos, co outro tamén que tiña unha perna rota, e os 4 como pudemos, pois, fomos hasta a playa. A chegar á playa, pois, recordo que si subir para arriba foi difícil, na playa quizá fora máis difícil porque había moito vento, entonces a area, pois, a ir desnudos, o vento esfoliaba a chapela, aquilo era unha pasada. E cando íbamos por a playa, a chegar á altura do lago, encontramos a outro chaval que estaba enterrado na area, pero estaba vivo. Collémolo e seguimos os 5 e encontramos os outros 4 despois de intentar botar algunha porta abaixo das casas para abrigarse e tomar algo. Encontrámoslo na casa do cabo sur de todo, que supoño que sería un barcito destos de verano. E cando estaba a porta arrimada, cando abrimos a porta, estaban os 4 ali. Ao pouco tempo de estar ali, e miramos vir un barco pola ría, para fora, que era o Carolo, barquiño que andaba a Ardora, e cunha sábana desde a casa ali fixémoslle señas, cunha sábana e veunos e empezou a pitar. Despois foi cando nos notificaron o accidente, salimos, o Carolo, pois non recordo agora que hora sería, pero xa era tarde, non era madrugada, e foi cando atracamos ali no muelle que vai ao seu vapor de Síes, e xa foi cando miramos os supervivientes. Cando chegamos a terra e atracamos co barco, bueno, aquilo había moitísima xente, había saltado a noticia na radio, os barcos había xente que había, cando chegamos co barco ali ao Berbés, estaba aquilo todo cheo de xente, plagado de xente, había moitísima xente. Nosotros, pues bueno, a nivel de prensa, pues las mujeres, las viudas, expresaban todo su dolor ante todo lo que estaba pasando, ¿no? Nos dimos cuenta que realmente aquello era fruto de una desidia absolutamente brutal. Comentar que, bueno, entre as 8 da tarde que quedamos averiados, ás 2 da mañán que fomos ás Pedras, e hasta as 11 da mañán que nos recolleu o Carolo, non hubo por parte de ningunha autoridade que nos haya buscado, non? Creo que entendería o mellor que pola noite non se pudera, pero tampouco pola mañán fixeron nada. Quizás sea o máis penoso de todo. Eu imagino que co tipo de temporal que hubo, pois que nos darían a todos por mortos, non? E non se tratou de buscar nada.